A vella lonxa de Ribeira terá unha nova vida. Tras 8 anos parada, converterase nunha nave de redes despois de que a Consellería do Mar outorgase a concesión administrativa para esta actividade. A Xunta realizou unha serie de melloras nas instalacións, como a reparación da cuberta e a eliminación das divisións internas, que permitiron convertelas nun espazo máis funcional. Iniciouse este ano pasado un procedemento, hubo unha solicitude pola que despois de haber reformado o tellado, despois de haber acondicionado os departamentos, eliminado as divisións internas deste edificio, por fin se concesionou para o uso de nave de redes e de aula de formación náutico-pesqueira, onde esperemos que se desenvolvan esas actividades de reparación de redes que son tan importantes para o sector pesqueiro e de formación, onde novas xeneracións vexan no sector marítimo pesqueiro unha saída profesional. Ademais de albergar aos redeiros para realizar a súa actividade a cuberto, a nave acollerá tamén actividades de formación náutico-pesqueira que teñen por obxectivo garantir a remuda xeracional nos oficios do mar como dos atadores, dos que cada vez van quedando menos. Isto eu vi algunha cousa necesaria para Ribeira, máis que se pedía a gritos, porque isto estaba sin uso, e os redeiros traballando á intemperie. Que vexo? Un aliciente que estamos quedando sin xente que veña a seguir este oficio, sin profesionales no mar, e isto é un atractivo para que xente que queira seguir o oficio, veña a traballar, claro. A iniciativa, en principio, foi esa. Agora, claro, como non temos xente para vir, tamén hai que formar. A alcaldesa de Ribeira destacou a importancia de revitalizar e darlle un segundo uso a este local de máis de 2.500 metros cadrados. Así mesmo permitirá liberar o espazo que ocupa o actual campo de redes no Paseo das Carolinas. Unha moi boa nova que recibimos para o Concello de Ribeira con esta concesión da nave para aquí Corredero, que ademais de mellorar o que van a ser esas condicións de vida para un oficio tan importante para o noso sector do mar, vai a dar paso tamén a ese relevo xeneracional tan necesario no mundo mar. Vamos a ter unha segunda vida para esta lonxa que levaba moitos anos deshabitada e sobre todo que imos a gañar tamén un espacio aberto no que é o actual campo de redes. A concesión ten unha vixencia de 5 anos prorrogables e Portos de Galicia aplicará unha bonificación do 95% das taxas por ocupación do solo.